este lanzamento de libro raro, como se decía por aquí agora. Non se decía raro, bueno, sí se decía raro. Eu quería dicirvos de entrada que para min un placer estar aquí, ser tamén acollida na librería Suevia e contar con este público, a pesar de que a tarde está disputada, porque hai outro acto interesantísimo de Samuel Pimenta, pues, a pesar disso, pues, os chegades a coñecer que pasa con Bolcheviques. E até agora chovía. Sí. Eu imagino que o primeiro que hai que dicer é que este é un libro incómodo. Pois incómodo en moitos sentidos. De entrada, é un libro de autoría colectiva. E os libros desas condicións son sempre complicados, porque as autoras e os autores que intervimos, lóxicamente non temos por que concordar con todo o que se diga ao longo do libro. A pesar de que eu, como coordinadora, procurei facer unha tarefa de evitar que nos pisásemos uns aos outros en temas, o certo é que tampouco impedí que houvese discordancias, e as discordancias que se ven de opinións diverxentes ou diferentes sobre os mesmos acontecimentos. No volume publicado por Xerais, ou sea, temos un libro con 2 volumes, o publicado por Xerais inclúe textos de, para non esquecerme de ninguén, apuntei, de Xusto Veramendi, de Xosé Manuel Carril, de Oriana Méndez, de Víctor Santidrián, de Xoan Carlos Garrido Couceiro, de Xulio Prada, de Uxío Breogán Diéguez, de Francisco Rodríguez, de Anxo Angueira, de Antón Dobao, de Natalia Poncela, de Xosé Manuel Outeiriño, de Rebeca Baceiredo e un texto meu como coordinadora en prol. E no volume editado pela Través temos traballos de Mauricio Castro, de Margarida Corral Sánchez, de Aurora Marco, de Dionisio Pereira, de Eliseo Fernández, de Mario Regueira, que nos vai acompañar tamén esta tarde, de Xoel Gómez, de Xosé Emilio Vicente, de Xosé Mexuto, de Carlos Velasco, aquí ao meu lado, e neste caso 2 textos meus, un como coordenadora, lógicamente o mesmo texto que aparece no de Xerais, e outro como autora. De entrada é un libro incómodo porque é bastante inusual que eu sexa a coordenadora de un libro destas características. Eu non son militante de ningún partido comunista e eu non son historiadora. Imagino que se esperaría que se íbamos a celebrar o centenario fose ese perfil, ou un perfil militante, ou un perfil académico, ou que asumise que unha lingüista de profesión con máis pendor para a creación literaria que para a ortodoxia militante política asuma isto, xa dá unha idea do sorprendente que é o país e do extraño que é o libro. Eu, nese sentido, sí quero agradecer vivamente a todos os autores e as autoras que se alistasen en esta guerra, que aceitasen este convite, porque eu non traía ninguna garantía, digamos, para que isto fose adiante. E non digo isto para tirar as culpas, entendo que teño todas as culpas, mas para entender algunhas das complexidades. Cando fixemos o primeiro lanzamento dun dos volumes, o volume da Través, dentro do Culturgal, eu viña de ler un filósofo que eu gosto moito, Ben-Chul Han, que é un filósofo coreano, ainda que formado na Alemanha, que utiliza moito o filósofo da transparencia e utiliza moito a idea de que vivimos nunha sociedade de voyeurs, unha sociedade que se satisfaz nunha ollada rápida, que ten moito prazer de unha análise moi superficial, por iso adoramos os tweets, adoramos o que se di en Facebook, e que, el recomenda facer unha análise etimolóxica da palabra respeito. Respeitare, en latín, sería ollar 2 veces. Evidentemente, ollar 2 veces é algo intrínseco á actividade dun historiador, unha historiadora. A ollada histórica exixe esa reflexión pausada, que falará con moita máis coñecemento Carlos, que a min, mas entendo, eu tive moito a sensación, mentre coordinaba este volume, de que tal vez aínda non estamos no tempo da historia para este episodio. A pesar de que tivo lugar há 100 anos, probablemente aínda non estamos no tempo da historia. Digo isto porque neste ano de 2017, de entrada, o que pasa é que se cumpren 100 anos desa revolución bolchevique. E iso implica que no campo editorial imaginemos que o ano pode vir cheo de revisións, pode vir cheo non de revisións respeitosas, como diría Ben-Chul Han, mas de revisións. É posible que a vella guardia comunista aproveite para dicer este é o legado, así debe ser interpretado, e tamén é posible que o pensamento
neoliberal, ultra neoliberal, aproveite para tirar a luz esos episodios de violencia e de represión na súa face máis escura que normalmente acompañan tanto as, cuando menos as presentacións escolares, as presentacións académicas da Revolución. Entendo que o 2017 debe ser un momento que convide a pensar e a repensar. Há 100 anos, na Rusia, un país enorme, vastísimo en extensión, ese país de ursos e xelo, tremendamente atrasado, un estado prácticamente feudal, producese unha revolución que fai que esa condición de país extremo, no sentido xeográfico, torne a ser extremo no sentido da radicalidade política. Acontece esa revolución de febreiro, que tenta eliminar o feudalismo, e depois é corrixida coa revolución de outubro, que pretende eliminar a moderación anterior. En consecuencia, a Rusia de entrada sai da Grande Guerra e a continuación comeza ese período, esa época de reformas sociais que pretenden estar alicerzadas en posicións revolucionarias, embora isto non se faga sen contradicións. Aparece a URSS, chefiada polo PQS, e temos un mundo repartido en dous blocos. Los blocos que van a estar enfrentados no ideolóxico, no político, mas tamén en moitos outros sentidos, e quereríamos que o libro recollese eses outros múltiplos sentidos. Chega un dos autores que colle un engarrafamento brutal. Obrigado. Sigo, entendo que, ademais dese reparto de dos blocos, houbo disidencias no sentido artístico, no sentido filosófico, no sentido ideolóxico, que hai medidas políticas que van, como todo o estado do benestar, que van pretender evitar o avance do socialismo nos países capitalistas. Mas tamén que os acontecementos máis banais, se quisermos, máis alleos á realidade política, que son os acontecementos esportivos, van medirse como unha vitoria de un ou dos dous blocos. Iso invita a reconsiderar non só esa versión histórica, esa versión política, mas tamén o uso, por exemplo, dos símbolos. Nunca máis un puño levantado vai significar só un aceno corporal, nunca máis o vermello vai ser só o nome dunha cor, nunca máis ter no peto o cartón que pertence ao partido vai deixar de ser un relato de vida. Eu no prólogo lembraba como até algunha virxe se aparecea a uns pobres pastores para pedirles que rezasen pola conversión de Rusia. Isto é un relato literariamente brutal, é un dos motivos máis exquisitos que un pode encontrar para sentarse a rezar, vamos a rezar para a conversión de Rusia. Cando comezaban os lanzamentos, ese faro de iluminación do mundo contemporáneo e particular galego que se chama La Voz de Galicia, fíxome unha entrevista e a xornalista díxome, sí, xa entendo, sí, en 2017, sí, 100 anos, 100 anos, pasaron moitas cousas en 1917, por que precisamente celebrar isto? E eu, que non son historiadora ni militante de Partido Comunista, dixen, en 2017 só hai unha, só hai un centenario. Isto foi regalarles un titular, xa de inmediato, mas sí, penso que, honestamente, se hai algo que celebrar neste ano debe ser este. Moitos intelectuais, amigos, digamos que situados na esquerda, mesmo nunha esquerda, bastante esquerda, criticaronme ao longo destes meses organizar todo isto e algúns recusáronse de participar. Por iso digo que é posible que toda esta parece moi lógica, moi necesaria académicamente, a revisión dos 100 anos, ainda é difícil, ainda non chegamos no tempo de ollar dúas veces. Eu acho que é perfectamente legítimo que alguén defenda outras posturas diferentes das posturas dos bolcheviques, mesmo posturas moito moderadas, e que poida sentarse a falar niso. Tamén creo que co neoliberalismo que nos azota e coa globalización parece que moitas posturas políticas moito moderadas non poden prescindir de algúns dos conceptos que foron elaborados a partir da loita operaria e que foron elaborados a partir de esa ideoloxía do leninismo. Non entendo como pode recusarse a falar
de un centenario da Revolución. O ano pasado tive a oportunidade de viaxar por varios países, en diferentes continentes, e vi que sí, había editorialmente xa ese interese. Había vin varias obras de ensayo, nese sentido histórico, mas tamén de creación baseada ao fío do período bolchevique, e penso que en Galiza debemos, como non, ter esa ollada. Por iso, se situamos o tema, habría que falar de bolchevismo e bolchevismo na Galiza. Aí sí penso que é fulcral na historia da literatura galega a vocación de facer ensaio de ideas e de facelos en galego, que podemos facer en galego ensaios sobre cualquier tema, sin ningún tipo de complexo. E eso era o que se pretendía, convocar a unha serie de autores e de autoras a falar, ben fose dos acontecementos daquela época, ben desa ideoloxía, ben ás veces a facer leituras de especialista, poñamos en comunicación, poñamos en arte, que se senta a falar destes 100 anos. No meu caso, por exemplo, no meu traballo pretendo facer análise do discurso, porque esa é a miña profesión, a lingüística, e había moito... Eu vi que había moito tema pouco explorado, non? O leninismo implicou, por exemplo, unhas novas formas de cortesía. Os pronomes, as formas gramaticais habituais en ruso deixan de usarse para usarse formas de tratamento como camarada, que teñen unha proxección ideolóxica. Ao mesmo tempo que se sacuden moitos dos vellos símbolos, non? Era moi interesante ver como a águia bicéfala que representaba os romanos foi traballada pola Revolución para que fose unha águia con outra representación, mas que a xente non o entendía, e entón iban contra as águias, fosen coronadas ou non, fosen dos romanos ou fosen xa revolucionarias. E iso, levado un pouco ao período contemporáneo, invita a facer un análise do discurso actual, porque neste momento eu observo como moitos militantes de partidos ML, de partidos leninistas, utilizan, por exemplo, intentando renovar a súa mensaxe, utilizan termos como cidadanía, que é un termo inevitablemente de vocación burguesa, de maneira que tal vez se sea interesante reacondicionar o discurso e facelo por todos. Todo isto naceu de un episodio un pouco peculiar. Eu, hai algo máis de un ano, fui convidada a facer parte de algo que se chamaba Comité para a celebración dun centenario da Revolución Rusa na Galiza. Sabedes que cando poñemos nomes aquí, poñemos nomes ben, era un gran nome. E claro, eu só podía ser convidada polo mérito bastante cuestionável de ter escrito nos meses anteriores un romance que tiña como protagonista Inés Armand, de maneira que pensei en amabelmente recusarme a participar, non? Mas decidí ir á primeira reunión para ver como era aquilo e para dicir personalmente isto, e vi que era a única muller convidada. E claro, se era a única muller convidada xa había tema para ficar, non? E durante as reunións ás que asistí, eu vi que había moitos máis partidos dos que eu coñecía. Había moitas tradicións, era bastante difícil sentarse a falar, había xendas enfrentadas, había feridas vellas, había feridas novas, e había serias dificultades para organizar algo que de entrada teñan uns obxectivos absolutamente académicos, non de agitación política, pero deste estilo, de ver se se facían palestras, se se facían mesas redondas de debate. Entón eu propuse ali que eu o que podía facer era un libro, animada por esa moi leninista idea de non dar máis batallas que aquelas que podemos gañar. Imagino que foi aceite esa idea porque para un verdadeiro militante isto de un libro non é un objetivo moi revolucionario, mesmo unha muller pode dar conta de deixarme que fose o libro o meu cometido. E como esmoreceron as reunións moi rapidamente, como non houve acordos, como non se chegou a nada, como non se presentou a imprensa a existencia dese comité, pois finalmente eu teño que dicer hoxe que as xentes das letras conseguimos facer o que a xente da política non conseguiu facer, sentarse a falar. Eis o libro, si hai un produto, si podemos sentarnos a facer algo. Nese momento eu pensei que como se podía facer ese libro
e eu pensei que debería incluirse un amplo leque de autores. A miña idea era que tivese lugar unha revolución en miniatura, que pudésemos entrar xente de diferentes mochilas, de diferentes correntes, tamén pensando que un libro é un lugar para heterodoxia, un lugar para convocar tamén a esas persoas desmovilizadas da acción política, aqueles que pensan moito en política, mas que depois non se axustan moi ben o que piden, o que demandan as organizacións. Eu pensaba que había que convidar a historiadores e historiadoras, obviamente, mas tamén que había que convocar a militantes, a persoas importantes da política deste país, porque se deixan moitas horas niso. E tamén, como decía antes, a especialistas en diferentes campos que podían sentirse menos convocados tal vez polo tema, mas que tiñan unha ollada de especialista. E convidalos a deitar un novo ollar, a isto de respeitar, a ollar de novo, que decía ao comezo. E que tamén había que introducir algúns agentes correctores, por exemplo, os inevitáveis equilibrios políticos, claro, chamar a unha organización, cuantos, chamar a outra organización, cuantos, iguais. E, obviamente, a corrección de xénero. Para mí era importante que houvese autoras, que as mulleres dixesen algo. Obviamente, houbo xente que xa do comezo me dixo, como decía antes, que non era un momento de facer este estilo de revisión política, ou ben que non tiña tempo, o cual é comprensible. E tamén houve xente que, de facto, sí, dixo que sí, mas depois non tivo tempo. E tamén houve, debo dicer, voces críticas que dixeron que non participarían nun proxecto que, lóxicamente, se formulaba como unha homenaxe ao centenario, como un centenario, iba a ser unha homenaxe, que non querían gabar, digamos, o leninismo. Eu lamentei moito esta última parte, podo entender que as persoas non teñan disponibilidade ou que non acrediten, mas isto de dicer que son moi crítico contra os excesos do leninismo, mas non quero dicir por escrito, isto xa gosto menos, entendo, por exemplo, que falta un capítulo, por exemplo, sobre ecoloxía, tamén un tema importante, e a revolución foi productivista, creo que foi un dos erros, un dos problemas, e si teria gostado que voces, vou dicer rapidamente, voces anarquistas, anarcoides, tivesen formulado eso, se houve convites e non foron respondidos. Outro tema puxente é o asunto do xénero, claro. Neste momento, creo que na Galiza non hai ninguna secretaria xeral de unha organización marxista-leninista, e aínda que hai moitas peritas, pois ninguna sente que a súa especialización teña a ver con este estilo de temas, de maneira que moitas veces recusáronse convites, e si é triste, porque non conseguimos nunca, sempre sabemos que ese tema está aí, é difícil conseguir paridade, e neste caso creo que un cuarto dos traballos son de autoría feminina. Isto ainda é pouco, indica que fican algunhas revolucións ainda por facer. Eu prometín, depois de coordinar este volume, que nunca máis critico, ás veces cando colles un volume visual, todo pirolos que se ve agora, non? Isto non se sostén, como non se convida máis mulleres. Non o volvo a dicir, que sí convidan moitas mulleres. Evidentemente, como xa estades esperando, non vou ceder a palabra aos compañeiros sin falar un minuto da cuestión ortográfica. Esa cuestión que fai deste libro un libro particularmente incómodo. Estes dous volumes son siameses dun mesmo cigoto, e eu entendo que o libro non está completo sin a leitura dos dous volumes, porque había de entrada o perigo de que o público leitor interpretase que eran o mesmo conteúdo en dúas normativas diferentes, e non é iso, son traballos completamente diferentes, importa que iso se entenda. Decidimos, entón, adoptar unha solución salomónica. Preguntábanme aquí ao comezo cual era o obxectivo, a extraña maquinazón, non? O certo é que neste país hai asignaturas imprescindibles que escreven normativas reiteracionistas e asignaturas imprescindibles que escreven normativa IL. Iso é certo, para este tema como para a maior parte dos temas. Entón, a solución podía ser, tal e como eu a pensei, ben, a ver se conseguimos un libro nunha normativa, un libro noutra normativa, e isto solicito a dúas editoras que así non teñan que mudar a súa política ortográfica. Así escribí un mail ás dúas editoras o mesmo día en
que se diseñou o primeiro, que diseñei o primeiro índice, con máis autores e autoras dos que logo dixeron que sí, os autores e autores non estaban confirmados. Así o propuxen e inmediatamente esa mesma mañá as dúas editoras dixeron que sí, con moito entusiasmo, que adiante, que íbamos. Entendo que é unha solución salomónica e xa aviso, Salomón dixo ás nais que non era a mellor solución a de partir a crianza. Estou convencida disso. O que fixemos foi partir a crianza e iso pode facer que se lea un volume e que non se lea outro, que se lea outro e non se lea un. Con todo, creo que sí se marca unha vía de inspiración e de diálogo que espero que sexa secundada no futuro, que haxa máis libros deste estilo ou buscando outras saídas posibles para poder evitar ese cordón sanitario que nos isola, nos separa os reiteracionistas do resto da produción cultural no propio país. Nese sentido, eu teño que expresar un agradecimento absoluto a todos os autores e a todas as autoras que foi moi fácil traballar con eles, con elas, moi fácil coordinalos e aceptaron algo moi generoso, que era falar de temas que non son simpáticos, nun libro que xa nacía non simpático por esa división de normativa, convocado por unha autora que non era nin especialista nin militante, aceptaron todo, sin ningún tipo de restricción. E eles sabían que o libro non ia ser un bestseller, de maneira que só podo agradecer. Igualmente, só podo agradecer ás editoras esa gran confianza que tiveron en min do comezo. Matías Rodríguez foi o coordinador de A Través, fíxome todo moi fácil. Manolo Bragado foi o coordinador de Xerais, fíxome todo moi fácil e aínda fixo máis. Esta vez decidiu que o prólogo podía ir no seu volume, o prólogo que eu escribía tal e como eu escribía, en acordo ortográfico, o cual é absolutamente inédito de un ensayo de dúas normativas nesta tradición, nesta literatura, e entendo que é bastante inusual no mundo. Ainda debo agradecer máis esta excepción na súa política lingüística que fai comigo. Esperemos que un día non sexan 4 páxinas, que tamén se poidan publicar 400, e que non sexa un capítulo e que tamén se poida publicar un volume. As editoras aceitaron partillar o proxecto editorial tal como era concebido, e partillar capas creo que fica moi bonito e que debe ser louvado a tarefa de Ricardo Cabanelas, o diseñador, que divide a fouce e o martelo de maneira que a mitade está nun volume e a mitade noutro, expostos como están por aí, fican nesa idea, transmite gráficamente esa idea da unidade que queríamos transmitir. Igualmente decidiran partillar índices, decidimos, e traballar con unha axenda común. Eu penso que necesitamos hacernos deste tipo, proxectos deste tipo, e hacernos como que digo Xerais neste momento, porque nun país que ten unha lingua absolutamente ameazada polo poder non se pode consentir que unha parte dos seus activistas sexan considerados inimigos. Ninguén que escreve en galego hoxe neste país pode ser considerado como inimigo dos demais. E esta é un país, unha nazón construída a partir da literatura e da concepción de resistencia. Finalmente, vou dicer, toda a obra dialoga co seu tempo e é das súas leitoras e dos seus leitores. Quen quiser comprometerse co ensayo, coa literatura de ideas en galego, pode chegarse ao libro. Eu penso que é menos denso que un libro de historia convencional e en absoluto é un panfleto comunista. Quen quiser comprometerse coa lingua pode apoiala pedindo que estexa nas bibliotecas ou nas prateleiras persoais a primeira homenaxe do ano ao bolchevismo. Espero que non sexa a única, que aquel comité escribise para algo. E o primeiro ensaio que se fai especificamente mostrando para que vean as vistas o conflito ortográfico, non continuando pasando en bicos de pés por cima dele. Respeito é ollar dúas veces, decíamos o comezo, sen a tentación de satisfacerse rapidamente con ese prazer dun voyeur, coa parsimonia suficiente para deitar ese ollar de veneración sobre quen acreditou na revolución.
Decía, no prólogo utilizaba esa canción de Deolinda que coñeceredes, agora sí damos a volta a isto, non? Agora sí damos a volta a isto, ten tamén unha leitura en termos ortográficos. O libro é incómodo porque o comunismo teve e ten pésima imaxe. O libro é incómodo porque nen procede dunha organización comunista, nen restrinxe o seu ollar á historia que está lonxe daquele país e daquele tempo. O libro é incómodo porque non funcionou o famoso comité, este de que estamos a falar. O libro é incómodo porque pon en foco o conflito normativo. Acho que Lenine non se conformaría con un libro cómodo. Está a ser incómodo porque, bueno, até onde eu sei, os militantes das organizacións marxista-leninistas tenden a se sentiren convocados ou son convocados explícitamente polas súas organizacións cando se trata de celebrar a cerna ideolóxica que deu pé á consolidación desas organizacións, e eu non estou a ver en xeral un despregue das forzas vivas nos lanzamentos. Está a ser incómodo porque non se suscitou a ortodoxes e, con frecuencia, autores e autoras, insisto, teñen diferentes versións dos mesmos feitos. Nun tempos tan convulsos como os actuais, tal vez ningún libro poda permitirse xa o luxo de ser cómodo. Non podemos facer libros dixeríveis, non podemos aceitar ese ollar de voyeur que se delicia rapidamente e sin contemplacións. Os libros deben incomodarnos para manter sempre esa suspeita de que tal vez as cousas pudesen ser de outra maneira. Muito obrigada.